No marco desta Semana da Muller, que xa saben que o 28 de marzo, o domingo, é o Día da Muller, queremos hoxe celebrar aquí unha mesa redonda interxeracional, e fíxense que ben acompañada estou de distintas mulleres, de distintas xeracións, que van pois poñer en común as súas ideas sobre distintos temas, dende os seus prismas e dende as súas experiencias. Acompáñannos esta tarde e pido un aplauso forte para elas. Carlota Mosquera, comunicadora e artista de 33 anos. Moi boa tarde, Carlota. Moi boa tarde, Raquel. Gracias por estar con nós, a máis noviña de todas. Tamén está connosco Marta Sea, tecnóloga e mentora de 51 anos. Moi boa tarde, Marta, benvida. Muchas gracias. Un aplauso para ela tamén. Temos a nosa amiga Sali Padexeira, de 56 anos. Moi ben levados, por certo, Sali. Moitas gracias polo piropo. E tamén nos acompaña Ana Pastor, xefa do Servizo de Neurocirurxía do Chúo, en Ourense. Moi boa tarde. Gracias por vir. Ana, bueno, que emocionante, manter esta conversa da que seguro que imos, pois iso, sair con ideas moi edificantes. Así nunha primeira ollada, o primeiro que me plantexo eu 4 mulleres, pois non tan separadas polo tempo, pero perfectamente representadas, unhas mulleres que foron pioneiras e que foron abrindo camiño de algún xeito para que outras despois puidesen avanzar. Precisamente vou empezar falando contigo, Ana, porque ti formas parte, non, desa xeración pioneira que abriu camiño en moitísimos aspectos. Gustaríame que nunha frase me intentases resumir a túa xeración, o que supuña ser unha muller naquel momento. Bueno, para nós, para as mulleres, teníamos moi claro que para ser independentes tiñamos que formarnos, estudiar ou formarnos para despois non ter que depender de ninguén. A muller non queríamos depender de ninguén, queríamos salir da casa e queríamos, pois, desarrollarnos como personas humanas. Traballar era un objetivo noso, traballar para chegar a ser lo que nos queríamos. Eso é o que queríamos nosas mulleres. Que revelador, non? A formación, o mundo laboral como meta, algo que agora temos tan asimilado, naqueles tempos era para moitas mulleres unha utopía. Elas foron as mulleres que abriron camiño, logo chegou esa xeración a que pertencen tanto Marta como Sali, de mulleres un pouco, unha xeración bisagra, digamos, non? Entre esas mulleres pioneiras e as mulleres que xa viven o cambio. Marta, como definirías ti esa xeración na que che tocou nacer? Yo la definiría como la generación en la que empezamos a construir fuerte el pensamiento crítico de ese guión establecido de la vida de la mujer y su posición en la humanidad y en el mundo. Algo que despois, afortunadamente, tivo moito percorrido e que foi fundamental, dende logo. Sali, contanos, como definirías ti a túa xeración? Pois eu defínome como que fomos as primeiras que empezamos a convivir nun mundo de homes. As primeiras que empezamos a entrar aí nun mundo que era totalmente, o sea, igual que elas, que eu, por exemplo, dixen, pois vou non intentar, por que non? Non me quero quedar con decir, se fixera, non, vou non intentar, que non pode ser, que non saleu. Pero gracias a Dios, saleu. Pero sí que eu, bueno, identifícome como as primeiras que empezamos a convivir nun mundo que non era para... Dando eses pasos tan fundamentais para que mulleres máis noviñas, como Carlota no teu caso, pois xa naceran nun mundo de suposta igualdade, pero no que aínda analizamos moitísimos retos e moitísimas cousas por acadar. Como definirías ti ser muller na túa xeración, Carlota? Totalmente. Pois agora, ao mellor, as mulleres traballadoras, un reto que temos que afrontar é un pouco de portas para dentro, poder sobrepoñernos ao síndrome da impostora, que esta cousa que non é ningunha enfermidade, senón a concepción de que nunca somos o suficientemente boas ou que estamos en lugares nas que non estamos capacitadas para estar. E non é verdade, ese autocuestionamiento, esa cousa que temos de autoflaxelarnos, pois non, hai que ser un pouco máis xustas connosco e co resto das mulleres que nos rodean. Porque afortunadamente xa estamos nunha posición máis privilexiada gracias a todas as que viñeron antes e abriron camiño. Pero hai que seguir aí. Bueno, hai que seguir avanzando, que diso se trata. Hoxe, pois, dende logo, as mulleres son moitos os temas que nos preocupan e nos ocupan, pero eleximos algúns que nos parecen fundamentais para debatir sobre eles, se vos parece, e un deles é pois un tema universal. O amor, podemos dicir, as relacións afectivas de parella. Pensades que nestes anos que vos separan mudou moito o que é o concepto de parella, para empezar? Ana, ti, por exemplo. Sí, cambiou moitísimo. Se antes a muller dependía totalmente do home, aínda que fora independente economicamente, dependía moito do home. A muller non facía nada sin preguntar ao home,
está moi supeditada ao home. Hoxe por hoxe a muller é independiente, non necesitamos un home para vivir, ni para ser personas, ni para ser nai, podemos ser o que queremos con ou sin home. Si tes un home ou unha muller e eres feliz, genial, pero xa non temos esta dependencia tan grande que nos exigía a sociedade para chegar a facer a nosa vida. Eso cambia moito. Somos ahora, a parella son dúas personas, pero non teñen por que unha impoñer na outra. Non están eses roles tan definidos, por dicirlo de algún xeito. Apenas 10 anos de diferencia que separan estas dúas xeracións, pero Marta, Sally, sentides vos identificadas nesto que nos describe Hombre, completamente. Y no solo en eso, vamos avanzando más. El pensamiento crítico del que hablamos al final tiene que ver también con que una pareja lo único que significa es que es cosa de dos. Los sexos no son relevantes, ni entran en la ecuación ni del amor ni de la pareja. Eso que vaya por delante y es otra brecha que seguimos ensanchando, aunque quede mucho camino. Y luego está la parte de la dependencia, como decías, emocional y económica, cosa que no tiene ningún sentido ni en un hombre ni en una mujer. Economía debería de ser de cada uno, te da libertad para vivir tu vida, que es tuya, no de nadie. Sí, totalmente. Bueno, que as relacións afectivas tamén implican moitas veces, pois, esas van vencelladas a economía, familiar e outra serie de cousas. Sí, porque, a ver, eu que falábamos aí un ratiño que aquí, claro, moitas veces tamén nos volvemos moito máis exigentes, e claro, pois queres ser boa no teu traballo, queres ser boa na tua casa, queres ser boa coa parexa, queres ser... E entonces cargamos a mochila dunha forma que está resoplando, Carlota. Non, que ten por que vexome... Sí, pero é que ese é un dos grandes problemas. De feito, eu estou separada, así que con eso explico todo. Divorciada. Un fito, ¿no? Que tamén se conseguiu pasar do sumo. Separada tamén. E eu teño unha relación aberta. Bueno, pois aí está, ¿no? Contei antes e dixéronme, pero isto non dura moito, 9 anos. Sí. E afortunadamente con moitos consensos e con moito amor, que iso é o fundamental. O amor ben entendido, sobre todo, ¿no? De feito, ¿no? necesito unhas charlas contigo. Pois agora quedades conversando. Estades falando de separacións, de tomar a decisión, de romper unha parella. É certo que noutros temas era algo absolutamente impensable. Por sorte xa se conquistaron tamén eses territorios. Moitas veces tamén porque o amor se relacionou moito ao sacrificio. Non sei se vivistes esa situación de que parecía que era algo inherente, se vos parece que efectivamente as relacións requieren un certo sacrificio ou ata que punto? O amor non pode suponer un sacrificio, o amor ten que salir e xurdir, e se non xurde, pois o deixas. É unha cousa, o do sacrificio é unha cousa como moi espiritual, e nós somos humanos. Non sei, non tanto sacrificio como compromiso. Eu creo que sí que coa xente hai que comprometerse, hai que saber acompañar, hai que saber coidar. Pero sacrificarse, eu, por exemplo, eso, que teño unha relación aberta, a enerxía a poño en comunicarme, non en aguantar. Sabes o que se quere decir? É como todo o esforzo que eu lle poño, a miña relación é en comunicar como me sinto, como está outra persoa, en acompañala, non en aguantar, calarme y continuar y tirar para adelante. Claro, a ver, es que la palabra sacrificio en la pareja está alineada con el ceder. Yo cedo porque tú cedes, nosotros cedemos. Las renuncias, ¿no? Claro, entonces, no es malo ceder, no es malo renunciar. Al final somos personas distintas con, bueno, ganas de cosas distintas. Ahora bien, yo creo que la pregunta que hay que hacerse es, ¿suma o no suma el cómputo global de lo que cedes y de lo que te aporta la persona? Si suma, obviamente, siempre es un bien. Y si no suma, pues el amor no tiene que aguantar ese peso. No, si te sacrificas e perdes, non vale a pena. Non saen as contas. Está. Non saen as contas, isto xa non é cuestión de amor, é case matemática. Bueno, distintas experiencias moi vividas, moi diversas. Gustaríame saber que mitos sobre o amor vos gustaría desmentir e desbotar absolutamente. Preciso que sexa unha reflexión breve, algo resumido. Estalle pasando a pelota a Sally, míranse unhas ás outras. Empezaste, Carlota? O mito da media laranxa. Sí. Somos todas laranxas enteiras, tío. Ese é un. O sea, da media laranxa, eu non busco unha media laranxa, eu quero unha laranxa e a poder ser, pero que teña moito xugo. moito xugo. A ver, eu que sei, eu digo que moitas veces nós mesmos nos limitamos a moitas cousas. Nós mesmos nos poñemos barreiras, sabes? Entonces, claro, eu, por exemplo, do amor,
casi prefiero non opinar moito porque non me saleu ben. No, sí te salió bien. No, non me Ao principio ten que salir ben. El amor... Claro, pero non, porque eu, o sea, ao mellor moitas veces digo, creo que foi polo meu oficio, polo meu traballo. De estar sempre, claro, eu sempre estuve rodeada de homes, que sempre me trataron de maravilla, sempre me respetaron, pero na casa que iso quedaba grande. Quedábase grande, quedaba sempre, e porque te trouxeron, e entonces Pero tenemos mitos tendría 200. Tenemos un problema con las rupturas y con los divorcios. No son un problema en sí mismo. El divorcio no es el fracaso de una relación, nunca lo ha sido, y aún en el siglo XXI... generaciones como la tuya, para mí fue unha liberación, que es un fracaso. Para mí fue unha liberación, non foi un fracaso. De verdad, acompaño a mujeres con todo el cariño y con todo el respeto que Dios mío, que é o pai da miña filla e lo quiero, Dios mío, pero para mí foi unha liberación. Las parejas duran lo que tienen que durar. Esa debería ser la teoría bonita y positiva. Y a veces duran de más, en exceso, ¿vale? Y hay roces, pero lo que es el divorcio en sí, el decir esto se ha acabado, algo que ha empezado de una manera que no eliges y acaba de la misma manera, nunca puede ser un fracaso. Es un momento, una etapa vital que has disfrutado en ese momento y que acaba ahí. Outro mito, ¿no? Claro, es un proyecto. Y fueron felices y comieron perdices. Bueno, ese tampouco nos gusta, ímolo tachar do conto. Bueno, estou tomando moita nota do que estades apuntando. É un proxecto que se acaba, ¿no? Cuando te divorcias. Pero es que todo tiene fin. Non pode ser negativo, porque eu creo que a min, a xente que se divorcia, que se odia, é terrible, porque tú veches querer esta persona, tú non podes destruir o que quixeches porque te separas. O divorcio non pode ser un motivo para odiar a outra persona. Home, claro que non. Que moitas veces é. Bueno, moitas veces o mellor porque precisamente non se toma esa decisión a tempo e logo, como comentaba Marta, pois chegan eses roces na convivencia que poden desgastar moitísimo. Quedaría aquí falando con vos toda a tarde, pero penso que temos que avanzar, non vos movades que logo volvemos. Falaba antes Sali do traballo e demais, tamén imos afondar neses asuntos que nos preocupan moitísimo a todas. Xa me chivaron que neste anaquiño que estivemos facendo outras cousas, estas mulleres non deixaron de parolar como ten que ser, iso sí que non cambia, non hai xeración que distinga nese sentido, pero querimos seguir falando con elas, con Carlota, con Ana, con Marta e tamén con Sali. A verdade que me chama a atención que todas vos, bueno, igual a ti podería deixarte un pouco exenta neste sentido, pero sobre todo vos formastes parte profesionalmente de sectores moi masculinizados, non? Nun tempo no que nos vosos ámbitos ser muller era ser unha rara avis. E de traballo imos falar precisamente, porque isto tamén ten moita tela que cortar. Imos empezar cun termo que escoitamos moitas veces e que aínda non temos moi claro se o temos superado ou non, ese teito de cristal. Pensades que existe? Vivístelo nas vosas propias carnes? Sí. En resposta corta, sí que existe. O teito de cristal é esa limitación que parece que non se ve, na cal non podes chegar a medrar cara a outros lugares. Para min é unha cuestión social e tamén autoimposta por momentos, como que ti te imposes esa barreira para medrar. Eu non sei se vos... Bueno, claro, é que... Sí, claro, como son actriz, traballo moito con limitación propia. Va por generaciones. Sí. Vos como vivistes? A ver, ¿y cómo lo vivimos? Actualmente, queres dicir? Ainda non está superado. El techo de cristal ni está superado, ni se le espera superación de aquí a muchos años, independientemente de todo. Los números dicen lo contrario. Porque además... los buenistas que entienden que el techo de cristal está superado lo entienden porque las mujeres llegamos a puestos directivos. Yo fui 15 años directiva y se puede decir, no había techo de cristal, sector tecnológico de hombres, entonces está superado. No, no está superado, pero le queda muchísimo, sigue estando, llegas, pero llegas después de abollarlo, después de hacerte una brecha en la cabeza y hacer el triple de trabajo que tu homólogo hombre. Es así. Entonces, toda esa parte invisible que también pesa, toda esa parte invisible de ¿quieres llegar? Sí se puede, no te tienes por qué quedar ahí, puedes llegar. Yo soy de las que digo, hay que morir intentándolo si quieres, si te apasiona, pero cuesta y te dejas muchas cosas por el camino. Sí. Y no va, la gente lo entiende con la brecha laboral, salarial, ¿no? Y dice, no, pero es que ahora ya llegas a los mismos puestos y salarialmente en sectores ya se cobra lo mismo. En el mío sí, mayoritariamente sí se cobra lo mismo porque son salarios en tabla homologados, ¿no? Por la propia carrera profesional. Pero ¿dónde está el truco? Que nunca nadie habla del truquito. El truquito está en que si a mí, para llegar a un puesto, por ejemplo, directivo, me cuesta
sangre, sudor y lágrimas, ¿vale? Y a otro le cuesta un poquito menos, yo probablemente esté en un puesto inferior al que debería de estar, pero por salario estoy en la categoría oficial en la que me han puesto. Habería que analizar a imaxe completa para entender efectivamente esas diferencias que estás poñendo ti sobre a mesa. Falabas de que ti, Marta, fuche absolutamente pioneira no teu ámbito. De Sally xa nin falamos, padexeira, imagínense, nun mundo de homes, e temos tamén aquí a Ana, primeira xefa na túa área. Nun momento en que o mellor as mulleres nin sequera se plantexaban se existía un teito de cristal porque non tiñan esa conciencia. Gustaríame preguntarvos a todas, tamén te inclúo a ti, tivestes que renunciar a moitas cousas ou cousas ben importantes da vosa vida persoal, familiar, etc., para acadar determinados logros a nivel profesional? Sí, tes que, por exemplo, eu tuve unha nena, xa era maior, cando tuve a miña filla, levaba a miña filla moitas veces comigo ao traballo, porque había que... era moi difícil pues, compaginar o traballo... A conciliación xa non existía daquela, non? A miña nai axudoume, a abuela da miña filla axudoume moito, pero sí, eu tiña moi claro que quería chegar, o que quería chegar. Eso supuso que a veces non estaba as horas que tiña que estar con miña filla, eso lo suplió con a abuela. Entón, sí, había que sacrificar. E o que dicías ti, o teito de cristal, eu traballo na pública, entón na pública non somos... é moito máis igualitario. Ben é certo que cando che queres apelar a ser jefa, eso é moito máis difícil, porque os puestos de traballo de jefe non solamente es memoria, sino unha entrevista. Tamén teño que dicir unha cousa, cando eu cheguei a Ourense, era a única muller neurocirujana, e agora somos 5 mulleres neurocirujanas e 2 homes. E se pasamos de ser ao revés, é dizer, 5 homes e unha muller, ou somos 5 mulleres e 2 homes. Parece que se mudou aí esa tendencia. E tamén diseñante das rapazas, que cando eu cheguei a Ourense, fui a primeira muller da área quirúrgica e agora somos casi todas mulleres. E quedan 4 homes jefes de servicios e o resto somos todas mulleres. Está cambiando o modelo, falabas de que na pública ese teito de cristal o mellor non existe tanto, antes fora de cámara falábamos e o mellor ese teito de cristal no teu caso vivíchelo cando de cativa che dixeron que esa profesión non era para unha nena. Gustaríame saber, con vistas xa ao futuro, e se vemos un futuro esperanzador, Carlota, por exemplo, ti, cales pensas que son os cambios absolutamente fundamentais polos que habería que pasar ou aqueles que che gustaría ver para que a muller estivese plenamente integrada no mundo laboral? Pois mira, para empezar, a min encántame que haxa cada vez máis doctoras, tamén penso que se está desleixando a sanidade pública, entón, pois terá que ver que cada vez somos máis mulleres e que cada vez se maltrata máis os nosos sanitarios sendo máis sanitarias, non o sei. Eu creo que a igualdade entre homes e mulleres acadarase cando haxa igual de mulleres mediocres que de homes mediocres no ámbito profesional. Eu quero máis mulleres mediocres no mundo, por favor. Aí estaría a verdadeira igualdade. Sí, non, pero o resto temos que intentar que haxa xustiza social entre homes e mulleres. E acadar esa utopía, non, polo de agora, pero bueno, xa se deron pasos tan importantes que por que non, hai que seguir nesa liña dende logo. Gustaríame abrir, sí, Sally. Si podo, eu quero recalcar que, a ver, eu ca excavadora levo 40 anos e a min quen me axudou a romper o teito de cristal foi meu pai. Que curioso. Que é moi curioso, que era un home de outro tempo, que estamos falando de 40 anos atrás, e el foi o que me apoiou e que me axudou e que me dixo, se é o teu soño e é o que ti queres, adiante, que eu entendo que eu cheguei a andar con a excavadora porque a empresa era familiar e entonces eu tuve esa oportunidade. Eu sei que se eu non, o sea, non a empresa non fora familiar, eu non tiña onde ir a pedir, o sea, nadie me iba a dar a min esa oportunidade, non me a daba nadie, que eu sei. Bueno, pero tiveche a oportunidade, dende logo, aproveitáchela, e cando falábamos de renuncias por desenvolvernos no traballo, pois no caso de Sally xa non lo comentaba antes, a súa vida persoal, sí que lle pasou factura a súa propia relación. Gustaríame falar agora, é que claro, faíseme curto o tempo porque estaría con vosco falando toda a tarde, pero para que quede aí tamén, además del tiempo perdido, la salud mental que se pierde también por el camino, que poco se habla de las mujeres que van rompiendo a medida que van traspasando determinados techos y cómo quedan. No es inocuo, no es solo tiempo, que es lo único que tenemos, sino tamén la salud mental. É que te dicía así da igualdade, eu penso que a igualdade será cando cada un chegue ao que é polo que vale, non polo que se muller ou hombre a mía. Aplauso, claro que sí, cando sexa absolutamente meritorio, sí señor.
Dicía eu que me gustaría falar agora, subíndonos o tren dos tempos que corren das redes sociais. Isto daría para estar aquí toda a tarde, pois como proxecta, non, eses estándares inacadables dos que falaba antes Carlota, non ser a muller perfecta dentro e fora da casa e demais. Pero sí que me gustaría falar dunha tendencia en concreto, non sei se estades afeitas con elas, que parece que cando tiñamos conquistados algúns terreos, hai algún interés en que haxa unha volta atrás, e falo das coñecidas como tradwives, que se podería traducir como mulleres tradicionais, a antiga usanza, pois mulleres que de algún xeito promulgan pois unha muller que quede na casa, dedicada exclusivamente á crianza, a atender o seu fogar, o seu marido. Estame mirando así revirada Sali Veña, que xa se sentiu aludida. Que che parece esta tendencia? Bueno, a mí pareceme que isto que falábamos antes, estas influencers, o sea, hai que ter moito cuidado con a xente que está consumindo esa información. Porque, a ver, a nós non nos vai afectar, o sea, para nada. Pero hai que pensar que está xente moi xoven mirando eso e a min realmente que me arrepía. Porque a min gustaríame saber se algunha delas fai eso. Se algunha desas personas que está fomentando eso, se realmente... Crees que é un escaparate, non? Unha posta en escea, digamos. Quero pensar... É unha falsidade e é un oxímoron. É que aí está, eso é falso. Entonces, a ver, como se pode querer manipular, porque esa é unha manipulación para min. A ver, eu respeto todo, Dios mío, e cada un que sea o que queira e o que lle apetezca e o que le vaya bien. Non teño problema ningún. Pero pareceme un error moi grave porque eso pode facer moito daño. Sí, pero porque é unha falsidade porque se sustenta en que é unha muller que a través das redes está promulgando o modelo de muller de sus labores facendo comida e o está facendo tendo un traballo e tendo unha solvencia económica e cobrando por facelo con marcas patrocinadas. Entón, non lle vendas ás mulleres unha... O que non é. O que non é, porque non existe, porque tío que estás garantizando a túa independencia económica que é vital para que as mulleres podamos ser un estilo de iguais. vida que nada ten que ver con iso, non? Asinten por aquí tamén as compañeiras. Pero al final la problemática ya no tiene tanto que ver con esas influencers que hacen ese tipo de rol, vamos a decirlo así, porque al final es un rol. Es un rol que antes era único y por eso nos duele y que ahora hay 1000, cada una que pinte, por favor, el camino de su vida independientemente de su sexo. Dicho esto, ese rol elegido desde la coherencia, desde tener las herramientas, la cabeza bien puesta, entender el mundo digital y entender lo que es la vida y para qué hemos venido un poquito aquí, no está mal, es elegido, con criterio, con razones, con herramientas, perfecto, como miles que hay. Lo que no se debe intentar es llevar a la gente unilateralmente a un único rol, porque entonces volvemos a perder la libertad. Sí. Non polaricemos por riba das nosas posibilidades. Por favor. Que bonita frase, Marta, que cada un pinte a vida segundo a soña dende esa liberdade.